na directiva fundadora da SD Cruces, no ano 79, éramos 8 ou 9, agora mesmo somos socios número 6, porque eso ainda seguimos respetando, os fundadores sobre todo. E os comienzos foron un pouco así, de moito traballo, porque claro, non tiñamos a mitad do material que temos hoxe. Acórdome que daquela non había o cal queimado, tiñamos que queimalo nun bidón. Como non tiñamos máquina para pintar, pois revolvíamolo con agua e cando estaba o cal que fervera, pois collémolo cunha regadeira e facíamos as raíñas todas, o punto de penalti, todo así, pero pintado como que non pinta como brocha. O sea que se poden imaginar ustedes o traballo que dá, porque marchar cunha regadeira toda alrededor do campo facer as líneas todas, eso pois era casi unha hora dunha mañá, polo menos. A publicidade tamén a facía antes. Tiñamos un sistema de publicidade que era por megafonía, normalmente non poñíamos estos cartelitos que poño ahora de todos. Entonces, pois, facías o anuncio por as parroquias, tiña moita xente das parroquias dos partidos, e tiña un 600 destes de cuarta mao, e tiña uns altavoces que eran do club, os altavoces e a megafonía toda era do club, que era o que utilizábamos tamén po campo de fútbol, para anunciar as alineacións e todo eso. Entonces, andábamos por aí por as parroquias. A partir de tal hora, no campo municipal do Camballón, partido de fútbol entre os Arriana e a Sociedade Deportiva Cruces, pois, dándolle a tabarra a xente, pero a xente acudía. Ademais, sabíamos que tiñamos pouco público, faltaban mellor 30 minutos, e ainda volvías a darlle outro repaso ao pueblo para os que quedaban xogando a partida, que se acordaran de que tiñan que ir para o campo de fútbol. Pois igual estuvemos en 400, ou hasta incluso 500 socios, porque había moitos socios das parroquias, pois estamos en 200 e pico, dos cuales non son todos, hai xente que ten o carné, e se non ven ao campo de fútbol, pois non o pagas. Hai moita xente que se llevas á casa que se o paga. É unha cousa, é unha labor moi... A xente tiña que se concienciar de buscar a quen lle pagar, ou domiciliarlo nunha cuenta, ou facer algo. Eu sei que é difícil, non? Pero, claro, nos, a final de ano, pois, os presupuestos que andamos agora son cerca de 3 millóns de pesetas. Danos unha axuda moi grande ao Concello, dá 1 millón e pico de pesetas, pero o resto todo temos que como se dixe normalmente, desachalo nós, sea de camisetas, de 50.000 cousas que se fan para recaudar cartos. Unha das cousas que era moi importante é que os pais dos rapaces que colaboraran, que hai moitos que están colaborando, pero hai moitos que non pasan olímpicamente da colaboración, porque teñen que se dar de cuenta que a quen estamos sostenendo aí é os seus fillos. Nós estamos pasando ben, porque se vemos os rapaces que están aí divertíndose, pois eu para min xa é fenómeno. Eu ahora mesmo xa levo anos que ningún dos meus rapaces está xogando aquí, pero para min, cando me metí na directiva desta segunda vez, unha das cousas por as que entrei, animado por Luchi, por a miña muller, foi porque non se desfixera o equipo de Cruces, porque as cousas que hai pois non se deben desfacer. Ragoli, con Rodríguez, con Miguel o Chapista, con Javier Mazás, que se veu despois, sentouse a nós, con Brea, que é o noso tesorero, entre Poli e el son casi uns dos almas matas, porque un é o que organiza o tinglao e outro é o que lle dicimos que canto podemos gastar ou podemos comprar isto, e ele vai mirar as súas cuentiñas, ten a súa libretiña e di podemos chegar hasta tal sitio, e nós pumba. Entonces é unha axuda moi grande, porque se de algo estamos orgullosos é de que nos chega a final de temporada e habrá un pouquinho de arriba ou para baixo, pero normalmente quedamos ao pé. Nós, toda a xente que nos vende algún produto, procuramos pagar. Entonces eu diríalle de corazón a todos que nos axudaran, porque é moi bonito ter estes rapaces todos xuntos, porque eles pasan ben, conocen unha man de xente nova, hasta incluso xente que está estudiando con eles, e quen di que non, pero
hasta algún pode ir para arriba, porque de feito hai xente da base que está xogando xa, está indo para equipos como Mollón Móvil ou Fátima este de Santiago, que foi polo Alín, que foi, oi, aquí servironse xogadores a todos os lados, houve xente que xogou no Estradense, eso é moi bonito. Dende o clube, gustaríanos enviar unha mensaxe aos aficionados, directivos, xogadores e todo o mundo en xeral, de agradecemento e de ánimo para que no 2029 celebremos o 50 aniversario con moitos máis éxitos no noso equipo.